Pois estamos xa de volta en tempo de preguntorio, xa lles adiantaba o remate das novas que o noso convidado de hoxe era o voceiro municipal do PSOE, Paco Reyes. Boa noite, benvido. Hola, boa noite, moitas grazas. Temos por diante 20 minutiños para repasar todo o que está a acontecer nestes días en Santiago, pero evidentemente o protagonismo é por o asunto das famosas facturas falsas. Xa temos as conclusións desa comisión de investigación. Hoxe por fin falaba o alcalde deste asunto, pero para dicir que estaba todo dito. Como ve vostede esta primeira valoración que facía Ángel Currás? Bueno, xa xe costou sair e falar dun tema que era importante, un tema que estaba, además, a afectar unha cuestión que eu penso que é moi seria para moita xente, para moitas organizacións, para clubes, para asociacións de veciños, como é o tema das subvencións. Penso que este é un dos temas importantes do que pasou cas facturas, non? A verdade é que, facendo unha historia moi rápida, o Partido Socialista o que fixo foi presentar unha moción de urxencia no último pleno no que pedía que se abrira unha comisión de investigación, unha investigación interna para avaliar cal era a situación. Era un tema realmente, insisto, que preocupaba e, polo tanto, tiña que dárselle unha solución axiña, non? A verdade é que foi positivo que os tres grupos con representación no Concello de Santiago no pleno votaron unánimemente a constitución desa investigación interna. A verdade é que se constituíu unha comisión, quenes foron os instructores foron habilitados nacionais, o que eu penso que foi moi positivo, porque deu seguridade xurídica a todos os traballos que fixo a comisión. Eles, además, actuaron dunha maneira, eu penso que moi profesional. Estivemos presentes os tres grupos políticos, con representante cada un deles. Foi, polo tanto, unha comisión paritaria. E a verdade é que os traballos foron axiña. Eu penso que aproximadamente foron 10 días dende a constitución da mesma ata o remate da investigación e, polo tanto, a presentación primeiro dunha proposta de conclusións, que foi o mesmo venres, e o mesmo venres firmáronse, o venres 15 de marzo, firmáronse xa as conclusións. Ata aquí todo ben, agora falaremos das conclusións. A sorpresa foi que o señor alcalde dixo que el non tiña ningún coñecemento ao longo do venres e ao longo do fin de semana, non tiña coñecemento desas conclusións, o que sempre parece un pouco sorprendente, porque a verdade é que cun tema tan importante como este, que era unha pedra de toque para a suposta transparencia que plantexaba e que defendía o señor alcalde, ou non tiña moito interese en coñecer realmente as conclusións dun tema tan importante como este, ou a verdade é que si as coñecía. A sorpresa foi que, efectivamente, que o mesmo luns el seguía a decir que non coñecía as conclusións, cando estaban firmadas, insisto, dende o venres, e cando o mesmo luns convocábase o pleno para este xoves, e no orde do día do pleno iba precisamente dar conta destas conclusións. Polo tanto, é difícil pensar que podas convocar o pleno para dar conta e que vaya as conclusións da comisión no orde do día e non teñas realmente coñecemento das conclusións. Polo tanto, unha vez máis, e desgraciadamente, o señor Currás faltou a verdade aos cidadáns. Insistiu o alcalde, insistía esta mañá en que el recibiu esas conclusións o luns ás 2 da tarde, que non lle dera tempo de facer a súa valoración, e reitera en que non hai mellor mostra de que o goberno local quixo actuar con transparencia que o feito de que o PP votara en contra da constitución, votar a favor, quero dicir, da constitución desta comisión. Lembra que o PSOE no seu momento na pasada legislatura evitou que se crearan 3 comisións, unha delas polo famoso caso Montebalsa. Imos plantexar dúas cousas. A verdade é que eu lembro que foi antes das 2 que nós tivemos a convocatoria do pleno e, polo tanto, a orde do día e, polo tanto, que si a dar conta das conclusións. Polo tanto, probablemente antes das 2 o señor alcalde tivo as conclusións, e de esperar, e senón sorprende moito que as conclusións dunha comisión tan importante firmadas o mesmo venres, o señor alcalde non tivera ninguna presa ni ningún interese en telas antes. A verdade é que eu, se fora o alcalde, tería moitísimo interese ao mesmo venres ou ao fin de semana ou dende logo ás 8 da mañá do lunes de ter as conclusións. Pero, dito isto, efectivamente, xa dixen que foi unha votación unánime no pleno de apoio a unha moción urxente que presentou o PSDG-PSOE de Compostela para facer esta investigación que parecíanos imprescindible e inexcusable.
O alcalde insiste tamén en que a oposición, e particularmente o Partido Socialista, actuou con deslealdade buscando fins torticeiros, dicía esta mañá Ángel Currás en torno a este asunto das facturas falsas. Acusan a vostede directamente pois de adiantarse ás explicacións do alcalde cando había pois ese pacto de silencio, digamos, nesta comisión, e onte mesmo María Pardo neste espazo dicía claramente que foi vostede o que filtrou á prensa o contido deste informe de conclusións. Bueno, imos por partes. Primeiro, que eu adianteime a dar as explicacións, iso non é certo. Eu, por exemplo, durante o venres o único que dixen foi que tiñamos unha proposta de conclusións, non falei das mesmas, e o mesmo luns eu o que fixen foi comparecer, porque non comparecía o alcalde, o comparecín diante dos medios de comunicación para voltar a decir que o venres o que tiñamos fora unha proposta de conclusión, aínda que eu sabía xa que eran conclusións definitivas, pero eu seguín mantendo a postura oficial de que eran as propostas de conclusións e que non ia a facer máis declaracións ata que o fixera o señor alcalde. Esa verdade, polo tanto, o señor alcalde ten bastante mala memoria nestas cousas. Foi o martes en que eu tiña unha outra roda de prensa, para presentar un problema que parecenos moi serio, e que vai pasar ca obra social das caixas de aforro, particularmente en Santiago, e o remate da miña explicación da proposición que nos imos presentar e debater e defender neste próximo pleno. Algúns comezaron a preguntar o que xa era público porque nos xa tiñamos entón a información, porque xa nos chegara ca convocatoria. Eso é outra cousa, que a convocatoria. Entón, eu falei porque xa tiñamos a información oficial que nos a enviou dende a alcaldía ca convocatoria do pleno e no orde do día que ia debaterse conta desas conclusións. Se a nos as enviaron, polo tanto, tamén as teñía o alcalde. Insisto, aínda que el decía uns que non as tiña. Dito isto, as acusacións de dona María Pardo, a verdade é que leva relativamente pouco tempo como nova voceira do Grupo de Goberno do Partido Popular, e o certo en que en tan pouco tempo sorprende a cantidade de cousas que pode decir sen criterio e sen rigor. Porque como pode decir que eu fun o que fixo a filtración a uns medios de comunicación e non ter probas e non presentalas? Iso é que non se pode facer. Mire, eu penso que se vostede quere, todos podemos xogar a ver quen foi o asesino, o maiordomo co candelabro na cociña. Pois mire, eu se quere tamén lle podo dicir unha cousa. Se eu teño que poñerme a pensar quen pode ser o que fixo as filtracións, eu vou pensar que o propio Grupo de Goberno do Partido Popular, e eu vou explicar por qué. Primeiro, polo historial que teñen de filtracións nos últimos tempos. Quen filtrou conversacións, enfrentamentos e problemas do Grupo de Goberno Municipal do Partido Popular nas xuntas de goberno teñen que ser, obviamente, os membros do Grupo de Goberno do Partido Popular, porque a oposición non estamos nas xuntas de goberno. Quen filtrou o problema das facturas que non se firmaban por parte dunha concelleira. Quen filtrou que precisamente a nova voceira, dona María Pardo, dixo que eu as firmo si ti te vas, que apareceu tamén nos medios. Quen fixo a filtración de o que decían uns dos membros, o que decían os outros dos membros, uns lle daban a información a uns medios de comunicación, outros lle daban a outra, evidenciando que o que existiera un bipartito do PP, foron eles. Polo tanto, o historial recente de filtracións apunta a eles. O segundo, cando se coñece, e non fomos nós, cando se coñece o tema de que podería haber unhas facturas falsas nun expediente de subvencións, o primeiro que fai o goberno, comenzando por o señor alcalde, seguindo por un dos seus tenentes de alcalde, foi plantexar que o que lles importaba non era exactamente o problema das facturas falsas e o problema dos expedientes das subvencións, era quen pudo filtrar esa información á prensa. E nos empezamos a pensar con toda esta situación que o que lle interesa ao señor alcalde e ao Grupo de Goberno do Partido Popular é falar de quen pudo facer as filtracións e non falar das conclusións e das consecuencias das conclusións. Polo tanto, eu penso que se eles teñen algunha cousa que decir,
por favor, penso que levan 20 meses gobernando, é o momento de empezar a poñer en riba da mesa probas do que eles di. Ou senón, tenen que empezar a calar. Bueno, imos falar de seguido das conclusións, pero eu teño que preguntarlle, foi vostede quen filtrou a prensa esas conclusións? Non, lle podo decir que eu non filtrei porque eu tiña, ademais, un compromiso, efectivamente, que era non decir nada das conclusións ata que o señor alcalde fora o primeiro en falar. Outra cousa é que o señor alcalde falou francamente tarde, hoxe mesmo. Pois agora sí, falamos das conclusións, a máis importante, vais levar todo o expediente á Fiscalía, pero insisten dende o Goberno en que realmente nesa comisión pois non se apunta a responsabilidades de ninguén, de ningún concelleiro, de ningún técnico, bueno, digamos que non hai un nome, non? O que dirixir, pois, a petición de responsabilidades por este asunto. Vostede comparte esta visión? Bueno, o que se sabe é o seguinte, o que quedou claro en todo o proceso de instrucción desta investigación interna foi o seguinte. Primeiro, quedou claro que efectivamente hai alo menos unha factura falsa en cada un dos dos expedientes que se investigaron. Unha factura falsa porque o recoñeceu o mesmo representante da empresa, porque non coincidía a factura co modelo de factura que ten a empresa, porque non coincidía o CIF e porque non estaba nos libros de contabilidade nin na emisión da factura nin no cobro da mesma. Polo tanto, factura falsa e factura falsificada. Eso ten un problema, é que diante desa factura poderíamos pensar nunha posible comisión dun presunto delito, neste caso, de falsificación do documento privado mercantil e, como todo o mundo sabe, cando un documento privado incorpórase un expediente público, moi boa parte da xurisprudencia entende que ese documento privado convértese en documento oficial, polo tanto estaríamos diante dun presunto segundo delito, falsificación de documento oficial. Ademais, unha persona que aparecía na presentación primeiro da solicitude da subvención e despois da xustificación dos gastos da mesma, que se decía que era o presidente de unha das asociacións de vecinos investigada, resultou que non era o presidente da asociación de vecinos, que non tiña relación ca asociación de vecinos, que o teléfono que aparecía non era o seu teléfono particular, que a dirección que aparecía non era a súa dirección postal, senón que era a dirección postal dun concelleiro do goberno do PP, neste caso don Juan de la Fuente, e mesmo se identificaba que había uns envíos por parte do Concello dando algunhas explicacións sobre como estaba a desenvolverse todo o proceso da subvención, enviado á dirección de correo electrónico da asociación, que era realmente a dirección de correo electrónico corporativo, é dicir, do propio Concello, de don Juan de la Fuente. Por lo tanto, isto é o que está asegurado, isto é o que está aseverado. Os únicos indicios que hai neste sentido soamente fan referencia a don Juan de la Fuente, insisto, pola dirección do correo electrónico corporativo e pola dirección de correo postal. Que se ten que enviar ao fiscal, obviamente, nos entendemos que non é un tema potestativo do señor alcalde, é un tema que se establece no artigo 53 da Lei de Subvencións, que di que diante dunha situación na que nunha subvención, no trámite da mesma, enténdase que pode haber algúns feitos posiblemente constitutivos de algún tipo de delito, entón, obligatoriamente de seu, ten que remitirse toda a información ao fiscal para que faga as súas investigacións. Pero a marxe diso, isos son os feitos constatados, digamos, pero eu pregúntolle a súa valoración, como interpreta vostede, bueno, que papel puido xogar Juan de la Fuente en todo este asunto, porque, bueno, que vostede dicía, quedou de manifesto que figuraba o seu correo electrónico, figuraba o seu enderezo postal, e a explicación que nos daba María Pardo era que, bueno, pues que Juan de la Fuente foi o presidente desta asociación de veciños, o Concello non actualizou os datos e o técnico, o funcionario que tivo que xestionar este expediente, pois digamos que non deu conta deste erro, non se percatou deste erro, de que Juan de la Fuente xa non era o presidente. Digamos que non foi, segundo a súa interpretación, non houbo mala fe neste sentido. Vostede cree que houbo ou non? Imos ver, a mí gustaríame decir dúas cousas. A primeira é que nós, dentro do Partido Socialista, sempre temos sido uns defensores e uns seguidores do cumprimento da nosa Constitución, a Constitución Española, e temos que recordar que no artigo 24 da Constitución Española establecese o dereito ao principio de presunción de inocencia. E, polo tanto, neste momento, a don Juan de la Fuente se lle aplica tamén o artigo 24 da Constitución e, polo tanto, presunción de inocencia. Outra cousa é que non estamos somente a falar dos datos que aparecían na páxina web do Concello, referida a esta asociación con todos estes fallos, é que estamos a falar de que o problema
do enderezo do correo electrónico de don Juan de la Fuente corporativo, é dicir, do Concello, e o problema da dirección postal de don Juan de la Fuente aparecía na solicitude presentada diante do rexistro para solicitar a subvención e aparecía tamén na presentación da xustificación de os gastos realizados para xustificar, insisto, esa subvención. Por lo tanto, non estamos solamente a falar do que aparecía na web do Concello como información das asociacións de veciños, senón directamente o presentado por rexistro. Que é o que pasa? Home, o que pasa é que eu imagino que o señor fiscal, cando comence as súas investigacións, cando lle chegue o expediente, é moi probable que unha das cousas que faga sexa avaliar e comparar as diferentes caligrafías, entón veremos quen presentou e, polo tanto, quen pudo facer tanto o presunto delito de falsificación como outro, porque non comentei que o feito de presentar unha cousa cunha firma simulada en vez de outra persoa que non recoñece que el, obviamente, o pedir así porque el non era o presidente, estaremos diante tamén dunha suplantación de Estado Civil, o que sería outro delito máis. Presunto, evidentemente. Presunto delito. Onte María Pardo dicía que Juan de la Fuente conta ca total confianza do goberno local. Hoxe preguntábamos ao alcalde, non o quixo expresar, bueno, pois tan de viva voz, pero sí reiteraba tamén, bueno, pues que da comisión non se extrae ningunha responsabilidade. Vostede, bueno, pues a día de hoxe, tendo en conta que vostedes levan moito tempo falando pues da división do goberno local, creen que con este asunto das facturas que se está abrindo pues unha nova fenda no Executivo? Sí, claramente. Nos pensamos que efectivamente cada vez a distancia entre os dous grupos empeza a ser cada vez máis importante. O certo é que nos, insisto, partindo da presunción de inocencia de don Juan de la Fuente, o que temos que pensar é que os indicios de momento da única referencia que existe nos resultados, nas conclusións da Comisión de Investigación é don Juan de la Fuente. Ese é o único resultado, o único nome que aparece relacionado con esta situación. Eso por un lado, insisto, presunción de inocencia. Outra cousa é, claro, estamos a falar dunha persoa, dun concelleiro, dun compañeiro, neste caso, da corporación, que non soamente se atopa nesta situación das facturas, que, por exemplo, é o mesmo home que públicamente dixo que as obras dunha empresa poden comenzar sen ter feito a adxudicación da mesma. Por exemplo, o que claramente é dicir, eu podo facer as cousas sen cumprir ca lei de contratos do sector público. Ou, por exemplo, tamén tivemos o problema dun reloxeiro cunha asistencia técnica para unha persoa física para xestionar e controlar e avaliar unhas obras que ten que realizar o propio Concello, que empezou a cobrar no mes de agosto e que non se lle deu carta de natureza a esa asistencia técnica pola Xunta de Goberno ata o mes de novembro. Por lo tanto, estamos nunha situación en que empezan a xerarse toda unha serie de dúbidas e de sospeitas, e a miña pregunta é: que vai pasar en cada mesa de contratación na que estea don Juan de la Fuente, por exemplo, faga unha proposta de adxudicación? Imos sospeitar desa proposta? Que vai pasar en cada acto administrativo que xenere don Juan de la Fuente no exercicio das súas funcións? Imos xerar unha sospeita? Que vai pasar cada vez que don Juan de la Fuente lle faga unha indicación, lle dea unha instrucción a un dos empregados públicos que están na concellería que nestes momentos ele está a xestionar? Imos establecer sempre unha situación de sospeita. Nos pensamos, dende logo, que neste momento, respetando o principio de presunción de inocencia, o mellor sería para a honorabilidade e defensa da honorabilidade deste concelleiro, para a imaxe da ética do goberno e para a imaxe, dende logo, de toda a corporación, que o señor alcalde lle retire as funcións mentres o fiscal avalía toda a documentación que se lle envía e instrúe o señor xuiz, no seu caso, todo este proceso. Outra cosa é que eu non teño moi claro que o señor alcalde vai a facer iso. Por qué? Porque o que nos estamos a evidenciar neste proceso é que o señor alcalde é reo, é un preso de dúas persoas, do señor Conde Roa e do señor de la Fuente. Do señor Conde Roa aínda? Do señor Conde Roa aínda. Pois xa pasaron uns meses dende a marcha de Gerardo Conde Roa. Considera vostede que segue o exalcalde movendo algúns fíos no Pazo de Raxoi? Empeza a parecer que a sombra do señor Conde Roa
é moi alonxada. Bueno, pois estaremos pendentes do que pasa con este asunto. Outro tema que ten unha sombra alongada, como di vostede que ten o señor Gerardo Conde Roa, é o da finca do Espiño, é un asunto do que levamos falando xa 12 anos e volve a estar de plena actualidade, non? Con brevidade, porque se nos rematan os minutos neste preguntoiro, a voceira do Goberno insistía onte, sabe vostede que hai uns días facía ese chamamento público á xustiza para que actuara pois, por iniciativa propia, non de oficio, no asunto da finca do Espiño para investigar a xestión que fixo o anterior Goberno bipartito. Onte dicía María Pardo que seguen eles estudando pois, a posibilidade de denunciar posibles irregularidades que tivera cometido o Executivo encabezado no seu momento por Xosé Sánchez Bugallo. Preocupación no Grupo Socialista por este asunto? Ningúa, pero sí sorpresa, decepción e desencanto de escoitar a voceira do Goberno do Partido Popular da nosa cidade, non? Porque que non soamente son declaracións en rigor, non soamente son declaracións en criterio, e que ademais son unhas declaracións dunha persoa cobarde, porque pide non que sexa a xustiza que de oficio faga, non, leve vostede o asunto xulgado, presente vostede no xulgado as probas que di que ten e, polo tanto, se iniciará o proceso. Ademais, non é por insistir nin por meter moito o dedo na ferida, pero a verdade é que o camiño do xulgado neste goberno xa o coñecen máis de un. Polo tanto, que vayan ao xulgado e que presenten as probas que eles din que ten. Mire, na finca de Espiño o que pasou foi o seguinte. No 2001 se fixo un convenio ca empresa Layetana, que era propietaria, obviamente, da finca, e o resultado foi que o 70% da finca pasou a mans públicas, a propiedade pública. Mire vostede que negocio. E o seguinte que se fixo foi avaliar cal era o 10% de cesión polo uso urbanístico que tiña que facer a empresa Layetana e que era ao redor dun 620.000 euros, eso foi o que calcularon os técnicos, e no convenio o que se firmou é que a Layetana tiña que pagarlle ao Concello non 620.000 euros, non, 2.200.000 euros. Esa foi a situación. E o que se fixo foi darlle a posibilidade de que a Layetana fixera, neste caso, o que era un só dotacional, é dicir, podía utilizarlo para sanitario, sociosanitario, o que se fixo foi o proxecto de 80 apartamentos dunha residencia privada de sociosanitario, e o que sí teñen que explicar no actual goberno é porque eles sí que fixeron un protocolo no que eles o que plantexaban era unha recalificación e mudaban os 80 apartamentos nunha residencia sociosanitaria a 110 pisos de vivenda libre. Pídolle brevidade, porque se nos remata o noso tempo, como dicía. Insiste María Pardo en que nunca estivo formulado un proxecto para un xeriátrico na finca do Espiño, que realmente o que ia haber eran vivendas. Insisten que a figura do residencial comunitario se utilizou en numerosas urbanizacións en Compostela. Tamén reitera que en moitas delas viven concelleiros ou exconcelleiros do Partido Socialista. E dicían nesa rolda de prensa que o grande misterio é saber por que non se lle concedeu finalmente a licenza a Layetana para que construíra esas vivendas. Decía que case como o misterio de Fátima. Non sei se vostede ten a resposta a esa dúbida. Mire, a verdade é que o misterio é por que, se todo estaba tan mal, temos dúas sentencias favorables ao Concello. Unha en primeira instancia do xulgado do Contencioso Administrativo número 2 de Santiago e outra sentencia tamén favorable ao Concello do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, por exemplo. O segundo, mire, eu penso que o que ten que cambiar de gafas, porque os convenios, igual que os teño eu, os ten ela. Por certo, o que si ten que explicar é porque no seu protocolo do goberno xa do Partido Popular e porque no convenio que firmaron posteriormente tamén do Partido Popular fan unha recalificación do solo a vivenda libre, insisto, non hai absolutamente ningunha referencia á cantidade que ten que abonar Layetana polas novas plusvanías que vai xenerar a vivenda libre e como vai pagar, porque non aparece ningunha cantidade nese sentido e porque non aparece, esqueceron totalmente, tanto no protocolo como no convenio, esquecen o pago da execución da sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Iso que teñen que explicar e non pedir explicacións do que xa está xulgado e, por certo, en favor do Concello.
Pois teremos que agardar a próximas conversas para obter máis respostas sobre este asunto, porque hoxe pois xa nos pasamos de tempo, xa nos pasamos de longo. Verémonos en 15 días. Moitísimas grazas, como vémonos. sempre. Moitas grazas. Ata aquí chegou o noso tempo. Lembrolles que poden vostedes seguir pendentes da actualidade a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Regresamos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.